Na Mariña Oriental, sobre o val do río Eo, álzase o Miradoiro da Panda, no concello da Pontenova. Un balcón dende o que contemplar a diversidade paisaxística da Reserva da Biosfera Eo, Oscos e Terras de Burón, a que pertence este territorio. A plataforma de madeira construída no ano 2009 na parroquia de Vilaudrid sitúase preto da estrada autonómica que enlaza a Pontenova e o lugar de Aldeguer. Dende este alto, alcánzase coa vista os lugares de Xinzo na parroquia de Vilameá, a Ermida na parroquia de Conforto e Vilaboa. A fisonomía e a extensión que presenta o fértil val apreciámola a vista de Paxaro. Augas abaixo, camiño da súa desembocadura na ría de Ribadeo, o río Eo rega espazos naturais de Lecer como área recreativa de Fondón. Este enclave, sito na parroquia de Vilaboa, preto do Miradoiro da Panda, dispón do necesario para gozar do tempo libre en contacto coa natureza. Un paseo e praia fluvial, zona de merenda con mesas e grellas e parque infantil, entre arboredo.